Ola, que tal, señoras e señores? Benvidos novamente ás Pontes. Hoxe toca botarlle unha ollada á actualidade destes últimos 7 días aquí na nosa vila. E comezamos neste caso en clave política, porque o alcalde das Pontes mantiña esta mesma semana un encontro coa conselleira de Vivenda e Infraestructuras para abordar, entre outros asuntos, o plan de vivenda municipal e tamén as obras a poñer en marcha na AC 861 que une o noso municipio con Cabanas e a Capela. O alcalde das Pontes reuniuse esta semana coa conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras coa fin de abordar as necesidades de mellora da AC 861, que une as Pontes e Cabanas. Valentín González Formoso trasladoulle a María Martínez Allegue a urxencia de mellorar unha infraestructura obsoleta, con poucas zonas de adiantamento e algunhas moi perigosas, e buscar novas posibilidades como a construcción de 2 circunvalacións en Goente e na Capela que mellorarían a seguridade viaria. Por outra banda, primeiro Dil recordou que esta estrada ten unha gran densidade de tráfico rodado, cunha media de 5.000 vehículos diarios, e que se incrementará coa futura posta en marcha de novos proxectos industriais nos polígonos empresariais ponteses. Neste senso, González Formoso demandou a necesidade da posta en marcha de novas medidas que melloren o trazado do vial para que dispoña dunha vía de comunicación coa AP9 segura e rápida. Outro dos temas que se abordaron neste encontro foi o plan de vivenda das Pontes, coa fin de establecer liñas de colaboración entre ambas administracións para poñer en marcha medidas de rehabilitación, transformación e rexeneración do parque de vivendas existente no concello. Neste senso, dende a Consellería avanzaron que existe unha liña de axudas ás que o Concello das Pontes se pode acoller mediante a asinatura dun convenio e que, en palabras do alcalde, permitiría que as persoas propietarias, inscribíndose nun rexistro que o Concello pode poñer en marcha, dispoñan dun seguro de pago do alugueiro en caso de faltas de pagamento e un seguro de danos das vivendas. Ante esta opción, González Formoso avanzou que a intención do Concello é iniciar o antes posible os trámites para asinar este convenio de colaboración e que, ao seu xuízo, será do máis beneficioso para os veciños e veciñas das Pontes. E máis asuntos interesantes desta semana porque a Deputación da Coruña xunto coa Asociación de Saúde Mental Ferrol, Eume e Ortegal veñen de rubricar un novo convenio, 500.000 euros que terán como destino a residencia que se está a levantar no barrio da Fraga. A Deputación da Coruña e a Asociación Saúde Mental Ferrol, Eume e Ortegal rubricaron o pasado luns un acordo mediante o cal o Goberno Provincial aportará 500.000 euros á cofinanciación das obras de construcción da Residencia de Saúde Mental das Pontes. O presidente Valentín González Formoso e tamén o presidente da entidade, Félix Pena, formalizaron este convenio que permitirá continuar cos traballos da residencia que se está a levantar no lugar de Feáns, nas inmediacións da Fraga. Neste senso, o tamén alcalde pontés salientou a importancia dun proxecto no que se investirán un total de 2 millóns de euros para crear a primeira residencia de saúde mental de toda a comarca, un servizo fundamental que permitirá suplir as carencias que ten a Administración no ámbito da saúde mental. Pola súa banda, Félix Pena agradeceu o apoio económico e a implicación da Deputación da Coruña para a construción deste complexo e que, tal como apuntou, vai ofrecer un modelo de atención novidoso, xa que funcionará dun xeito similar a un fogar tutelado. Esta residencia, que tamén conta co respaldo económico do Concello das Pontes e da Xunta de Galicia, terá capacidade para 25 persoas, contará con 3 habitacións dobres, 19 individuais e zonas comúns de ocio e para a realización de obradoiros e actividades, cociña, comedor e almacén, ademais de despachos e oficinas. O seu exterior será semellante a unha vivenda unifamiliar co obxectivo de que as persoas usuarias poidan facer unha vida o máis normalizada posible, en réxime de convivencia familiar, integrada no ámbito comunitario nun entorno vivo, próximo aos servizos sanitarios e sociais. A semade supor a contratación de 20 persoas e entre os servizos que ofrecerá estarán programas individualizados de atención, plans de apoio familiar, asistencia nas actividades básicas da vida diaria, propostas de ocio e tempo libre, rehabilitación funcional, terapia ocupacional, estimulación cognitiva e atención psicolóxica. Visitamos agora o Polígono Industrial de Penaporreira. Ali, concretamente, nas instalacións da Asociación Seara celebrábase a pasada semana un encontro do clúster de Viratec, unha iniciativa que estivo presidida polo alcalde das Pontes e presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso. O Green Coworking das Pontes acolleu pasado venres a xornada Emprendendo en Circular, organizada polo Clúster Galego de Solucións Ambientais e Economía Circular Viratec, en colabora coa Asociación de Empresarios Seara, coa fin de promover a economía circular e a sostenibilidade en Galicia. O presidente da Deputación da Coruña e alcalde das Pontes presidiu a apertura desta cita. Valentín González Formoso salientou no seu discurso a importancia da economía circular para reducir o déficit de materias primas na Unión Europea. A importancia que ten que faga este tipo de encontros, de foros, e que exista Viratec, tendo en conta que unha das 3 principais líneas de actuación da Unión Europea no gran acordo europeo despois da pandemia, o New Green Deal, claramente aposta pola digitalización, a transición energética e a economía circular. Eu creo que
das tres apostas, a máis imprescindible seguramente seña da transición ecolóxica debido á emerxencia climática, pero a máis inteligente de todas, a economía circular, sin dúbida alguna, non? Unha parte permite profundizar na sostenibilidade do noso planeta, pero por outra parte, pensando no sentido económico e práctico, permite unha menor dependencia das materias primas das que a Unión Europea carece e cada vez con máis intensidade, tendo en conta que a Unión Europea ten un déficit de materias primas valorado en 129.000 millones de euros respecto de importacións e exportacións. E son materias primas casi todas estratégicas vinculadas ao mundo tecnolóxico, ¿no? Por lo tanto, é importante reutilizar, alquilar, movilizar, reciclar antes que o consumo directo de novas materias primas, que creo que eso de fabricar ou de tirar pertence ao século pasado absolutamente. E por outra parte, tendo en conta a necesidade de xestionar mellor unha materia que significa que cada europeo seramos ao ano, ou consumimos, mellor dito, ao ano, casi 18 toneladas de materias primas novas ao ano por persoa. 18 millóns de toneladas. Por tanto, creo que é unha cuestión, como decía, inteligente, unha inversión inteligente por parte da Unión Europea, que debemos de dedicarnos todos, sobre todo, a facilitar a creación de canales directos entre a Comisión Europea e as entidades que xestionades como Viratec as súas políticas axudadas a dinamizar, mellor dito, as súas políticas europeas. Por tanto, contade con nós, tanto como Diputación como Concello, para favorecer a nosa labor, que entendemos que é absolutamente estratégica e tendo en conta que, ademais, é un nicho de creación de emprego brutal, tendo en conta as previsións da Unión Europea neste terreno. Pola súa parte, o presidente de Seara, José Castro, afirmou que o camiño a seguir en materia medioambiental pasa pola reducción das emisións de CO2 e pola sostenibilidade das nosas cadeas de produción. Ramón Blanco, integrante da Xunta Directiva de Viratec, salientou durante a súa intervención o impacto das oportunidades e desafíos que supoñen os obxectivos marcados pola Unión Europea con respecto á descarbonización e á transición enerxética, tanto para as Pontes como para Viratec. Ao longo da xornada, desenvolvéronse 3 mesas redondas centradas nos retos e oportunidades que presenta a descarbonización e a circularidade nos sectores dos refugallos e das augas, da man de representantes de empresas de reconocido prestixio. De feito, por esta convocatoria pasaron representantes de Endesa, Intacta Gestión Ambiental ou do proxecto Textil de Cáritas. Todos coincidían na importancia da trazabilidade dos produtos e da cooperación entre empresas para desenvolver proxectos sostibles. A semade tamén se abordou a importancia de lograr ser eficaces e eficientes no ciclo integral da auga para a produción e a necesidade de apostar pola colaboración entre empresas para reducir, reutilizar e reciclar residuos. O programa micolóxico As Pontes Terra de Cogomelos pechábase o pasado sábado. Foi da man da final do concurso de receitas doces e salgadas que se desenvolvía neste caso no local social da Choupana. 10 participantes demostraron ante os fogóns a súa calidade e, por suposto, levaban premio. María García Lago, Antoni Coare Báez, María Pico e Mónica Gómez proclamáronse gañadores do certame de receitas doces e salgadas para cociñeiros profesionais e amador As Pontes Terra de Cogomelos. A cita impulsada por terceiro ano dentro do Departamento de Hostalería e Turismo, con motivo do programa micolóxico As Pontes Terra de Cogomelos, celebrou o pasado sábado a súa final, na que competiron un total de 10 persoas, tanto profesionais da cociña como particulares, para facerse co respaldo do xurado da man dos seus postres e pratos salgados. O local social da Choupana foi o escenario escollido para esta presentación, que estivo presidida pola edil Elena López, e onde todas as persoas finalistas elaboraron en directo as súas receitas, para que posteriormente o xurado puidese catar e valorar non só o seu sabor, senón tamén a presentación, o uso dos cogomelos, o seu arume e a complexidade de receita. Así as cousas, na modalidade de receitas profesionais salgadas, o primeiro lugar foi para a crema de boletus e dulis con abelás tostadas de María García Lago, que se impuxo a Felipe Neto dos Santos e as súas 1000 follas de pataca e champiñóns con picaña de tenreira e a Juan Carlos Agilda Santo e as súas guiozas de boletus e pato con salsa de castañas e fiuncho. Entre os pratos doces profesionais, o xurado quedouse coa crema silvestre de trompeta e amendua con puntos de caqui e aire de amorodo, de Antoni Coare Báez, quedando como segunda clasificada María Fragoso Gundín e os seus bombóns de boletus.
Na modalidade non profesionais, entre as receitas doces, o primeiro lugar foi para as tartaletas de Cantarelus, de Mónica Gómez, que se impuxo as propostas de Tomás Rodríguez e Carmen Martínez. E xa nos pratos salgados Amador, o primeiro posto foi para a trompeta dos mortos confeitadas, con tuétano, puré de pataca e de miglas de lingua de vaca, de María Pico, quedando en segundo lugar Fátima Filgueira, cos esparaxis crispa carbonara con boletus e dulis. Como premio, todos os finalistas se fixeron cun permiso anual para a recollida de fungos na reserva do Forgoselo, un diploma, unha navalla do certame, unhas guías sobre micoloxía e un set de cultivo de xitaque en ecolóxico da empresa Setabella do produtor pontés Rafael Corral, o que sumou para os gañadores profesionais a súa contratación o ano que ven para ofrecer un show cooking durante o programa de actividades da Feira de Fungos e Cogomelos de 2025. E como poden vostedes ver, xa estamos inmersos no Nadal. Moitos son os edificios municipais e tamén as rúas que xa están engalanadas para recibir a época máis especial de todo o ano para adultos e tamén para os máis pequenos da casa. E, por suposto, este mesmo domingo van a arrincar estas festas oficialmente co acto defendido do alumeado. Este vai ser precisamente o escenario sempre que a chuvia non acompañe dende as 6 da tarde. Conta atrás para que a época máis máxica do ano toma rúas e prazas da nosa vila e que as Pontes sumaras este domingo o resto de cidades e concellos que por toda a contorna xa deron a benvida ás festas máis agardadas do ano por pequenos e maiores. Será da man o tradicional acto de acendido das luces e que o tempo permite ter lugar diante da Casa Consistorial como ven sendo habitual nestes últimos anos e co alcalde das Pontes presidindo a conta atrás para que as luces tomen dende os xardíns do Campo da Feira até todos os edificios municipais ou as rúas do casco urbano dos arredores. Veciños e veciñas de todas as idades, de seguro que non se van perder esta xa tradición do Nadal Pontés, que contará coa banda sonora da formación local Arrivederci e que preparou un repertorio con temas do máis típicos destas datas. Unha cousa moi sinxela, que, bueno, sempre que o tempo nos acompañe, no caso de que faiga bo tempo, pois faremos un pequeno concerto da man do grupo femenino Arrivederci, o grupo local, que cantarán pois unha serie de temas navideños moi propios da época e a continuación pois procederemos ao encendido do alumeado. Será sobre as 6 da tarde. No caso de que chova, faremos a inversa, faremos primeiro o acendido da iluminación sobre as 6 e as 6:30 trasladarémonos ao cine a lobby para disfrutar dese pequeno concerto que neste caso xa será un pouco máis ampliado pois para que todo o mundo poida gozar do bo facer destas rapazas. A cita será ás 6 da tarde o domingo, aínda que o tempo non acompaña, tocará desplazarse ata o Auditorio Municipal a lobby. Iso sí, sen perder o atractivo dun evento co que as Pontes recibirá a maxia e a ledicia das festas que nenos e adultos agardan durante todo o ano e que durante 3 semanas ateigarán a vila de visitantes, veciños de toda a vida ou aqueles que retornan polo Nadal para estar coa familia. E que os departamentos de Cultura e Turismo programaron unha vintena de actividades que van dende o cine, o teatro, pasando pola música, a maxia e, por suposto, coa tradicional cabalgata de Reis como prato forte. Unha cita que, se o tempo permite, vai contar con interesantes novidades e cunha previa, xa que o día 4 de xaneiro celebrarse un baile nocturno de Reis coa música do Grupo Origen. A idea é parte de min, non? Porque eu estaba vendo que o día 31 de decembro pois estaba tendo moito auxe este tipo de festas, non? En moitos concellos que temos no noso alrededor. Entón, bueno, moita xente decía, hai que facer o día 31 a festa, pero ao final pensas, todo o mundo está facendo o día 31 a festa. Ao final, pois é moi complicado, pois a mellor ter o grupo que ti queres, conseguir que a xente veña, porque as familias nesas épocas desplázanse. Vamos probar con algo diferente, o día antes de Reis, que probablemente teñamos pois máis aceptación, a xente vai estar aquí porque o día seguinte participa na cabalgata. Bueno, pois a mellor temos ese público encima que coincide fenomenal porque é fin de semana, sábado, pois parecíanos unha proposta interesante. A Sebade tamén teremos unha nova edición do espectáculo As Pontes ten Maxia, dos bailes benéficos das escolas de danza moderna e clásica. Regresa o tren de Nadal e o espazo de xogos e hinchables Tempo de Nadal. Moita música con concertos do Conservatorio, a Rondalla Vila das Pontes, a Banda Cultural Recreativa ou o grupo Pouco Cualificados, espectáculos de teatro e circo para o público infantil e incluso presentacións literarias, xa que o Nadal tamén é tempo de agasallar con algún que outro libro e se por riba autora e local, mellor que mellor. Non, Nadal é regalos, Nadal é familia, Nadal son moitas cousas, non? É tempo de ocio, tempo de lecer, e que mellor que dedicar o teu tempo pois a coñecer e descubrir pois novas autoras, non? Neste caso temos a presentación
dun libro recentemente escrito por unha pontesa a vindeira semana, e despois temos un encontro con autores e autoras da comarca, na que coñeceremos pois un pouco pois como traballan, no que se inspiran, cales son as temáticas dos seus libros, bueno, tamén dar un pouco de visibilidade a esa parte da cultura que a veces parece que queda moi lonxana e resulta que a temos xustiño ao lado, que hai autores e autoras que están tomando un café con nós e prácticamente son descoñecidos, e creemos que é momento de pois un pouco darlles o lugar que merecen. En resumo, 4 semanas nas que non haberá lugar para o aburrimento, con actividades para todas as idades e para todos os gustos, e que farán as delicias incluso dos máis reticentes a deixarse levar pola maxia do Nadal. Ese especial vai ser a xornada do domingo, non menos será a do 5 de xaneiro, unha noite máxica para pequenos e non tan pequenos que van desfrutar dunha nova edición da Cabalgata de Reis. Unha cita na que xa é posible anotarse porque Melchor, Gaspar e Baltasar precisan da axuda dos nenos e nenas das Pontes. O Nadal está xa a petar na porta, con el arrincan as labores de preparación dunha nova visita das súas majestades do Oriente o vindeiro 5 de xaneiro. A Concellería de Cultura está a idear unha xornada de festa na que, como sempre, Melchor, Gaspar e Baltasar serán recibidos coas mellores galas e da manda tradicional cabalgata, na que tan importante é a presenza das súas majestades como dos e das paxes que os van a acompañar no seu percorrido polos lugares das Pontes. De feito, esta semana arrincaba o prazo para que todos os nenos e nenas da nosa vila de entre 6 e 11 anos se anoten para participar nesta máxica xornada. Como é habitual, haberá paxes que irán nas 6 carrozas que este ano integrarán a cabalgata e outros que conformarán o séquito a pé. Iso sí, as prazas van ser limitadas a 42 no primeiro dos casos e 70 para os que vayan camiñando escoltando as súas majestades. As persoas interesadas en participar deberán inscribirse mediante a sede electrónica do Concello ata o vindeiro día 11, xa que as prazas son limitadas a 112 e asignaranse por orde de inscripción. Cada persoa poderá inscribir únicamente as crianzas que pertenzan á súa unidade familiar e deberán cubrir o formulario correspondente, ademais dunha autorización para a participación do menor. Todas as bases desta cita, xunto co formulario de inscripción, xa se poden consultar na propia web municipal www.aspontes.org. E ademais de ser todo acendido do alumeado de Nadal, outra das citas máis atractivas desta fin de semana é o cine. A Casa do Peso albergará 2 novas producións para públicos de todas as idades. O cine de estrea volverá a ser unha fin de semana máis un dos grandes atractivos para a xenda destes días, con novas propostas para o público de todas as idades. De feito, os máis pequenos e pequenas poderán desfrutar de Harold e el lápiz mágico, a historia dun aventureiro que pode facer que calquera cousa cobre vida con tan só debuxala. Pero existen leyendas de personajes tan reales. Con un lápiz todo es posible. Que se pasan a nuestro mundo. A ver cómo funciona esto en el mundo real. Sí que es creativo. Y aterrador. Eso es muy aterrador. ¿Sabes qué te ha dado la vida? Tu lápiz está hecho de lo más misterioso, poderoso y extraordinario que hay en la Tierra. Cera. Pura imaginación. Pero ademais de coñecer a historia de Harold, como sempre con sesións mañá e o domingo ás 5 da tarde, tamén teremos proposta para público adulto, e nesta ocasión cunha historia baseada en feitos reais, porque chega a Casa do Peso Marco, un filme dirixido por Aitor Arregui e Jon Garaño. Eduard Fernández encarna a Enric Marco Batel, un sindicalista español que se fixo pasar por supervivinte dun campo de concentración nazi en Flossenburg para gañar fama. El camp de concentració de Flossenburg no vaig ser mai més, l'Enric. A partir d'aquell moment vaig ser el número 6.448. A primera hora de esta mañana llegaba al Congreso de los Diputados la delegación de la deportación española durante la Segunda Guerra Mundial. El desconocimiento de unas palabras en alemán podían costarte la vida. El único que lo tenía claro. He leído que estuvo en Flossenburg, ¿no? Sí, ¿sí? Muy pocos españoles deportados a Flossenburg. Es que soy historiador, estoy especializado en deportación.
¿estás seguro de que realmente ocurrió como lo has contado? Claro. Pero, ¿quién dio esto por bueno? He encontrado información delicada sobre usted. Sé que está mintiendo. ¿Qué es? No, propaganda. Enric Marco. Primero fueron los anarquistas, luego el sindicato, luego los deportados. ¿Cuál es tu lucha ahora, Enric? Marco chega a pantalla da Casa do Peso mañá ás 7:30 da noite e tamén o domingo ás 7:30 da tarde, con entradas como sempre xa disponibles na web www.aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. Esta mesma semana celebrábase o Día Internacional das Persoas con Diversidade Funcional, unha data que non quixeron deixar pasar dende a xanela e que conmemoraban da man da proxección dun documental feito por eles mesmos. A Asociación de Discapacitados Activos da Xanela sumouse tamén á celebración do Día Internacional das Persoas con Discapacidade e que se conmemora cada 3 de decembro. Nesta ocasión, organizaron unha xornada de debate na Casa do Peso que se abriu coa proxección dun documental elaborado polos usuarios e usuarias do centro, ademais de todas as persoas que dirixen a entidade ou se encargan das terapias que se imparten na asociación. O obxectivo era dar conta da situación que viven a diario con barreiras arquitectónicas que dificultan o dar un simple paseo ou diferentes situacións que non lles permiten ter un día a día como unha persoa sen ningún tipo de diversidade funcional. A proxección logrou reunir a dúcias de veciños e vecillas, familiares dos asociados da Xanela e tamén a un grupo de estudantes de secundaria do Instituto Castro Daouz e remataba dando voz ao público presente cun pequeno coloquio para abordar esta problemática e dar visibilidade a esas situacións que moitas veces son descoñecidas para o resto da veciñanza. Ímonos agora ata o Colexio de Primaria da Fraga. Ali tivemos a oportunidade de compartir cos nenos e nenas deste centro distintas xornadas formativas coa fin de darlles a coñecer o que facemos na televisión local cada día. Estivemos con nenos e nenas desde primeiro ata sexto de primaria, os que lles pudimos achegar como é un día de en televisión, como se manexan as cámaras ou incluso animalos a facer algunha que outra entrevista. Preparar unha noticia como as que chegan aos seus fogares cada semana dende a televisión local ten o seu aquel. Non abonda con prever un botón ou con gravar 10 minutos de imaxes, pasalas a un ordenador e que por arte de maxia xa teñamos unha nova para ofrecerlles. Hai moito máis nun proceso que cada semana nos permita chegarlles o que acontece a carón das súas casas. Precisamente, para coñecer a labor que se realiza neste departamento municipal, a televisión local saía a pasada semana dos seus estudos. Tocaba cambiar o plató de informativos pola biblioteca do Colexio da Fraga e chegaron a nova audiencia, o centro de alumnos e alumnas dos 6 cursos de educación primaria cos que conta o centro. O persoal desta casa, con redactores e presentadores Erika Cabeiro e Pepe Capelán e os cámaras e técnicos de son Miguel López, Carlos Orejas e José Miguel Bouza, protagonizaron 3 sesións formativas para dar a coñecer como é un día na televisión local. Dende en que consiste o traballo de cada un dos profesionais de RTV e UME ata como se organizan as grabacións e o proceso de redacción, locución ou edición dunha nova. Estes pequenos e pequenas puideron poñerse na pel dun cámara profesional ou dun xornalista. Microman e coas directrices dos traballadores municipais, estudantes de todas as idades puideron entrevistar aos seus compañeiros e ata traballar coa cámara e aprender en que consiste un primeiro plano, unha panorámica ou un plano americano. Agora, denantes de que o primeiro trimestre chegue a súa fin, os escolares elaborarán as súas propias novas e darán vida a un informativo do que desfrutarán os seus compañeiros e tamén os seus mestres. E quen sabe, se nuns anos sairán desta experiencia os futuros sucesores de Iñaki Gabilondo ou Ana Pastor. Hai menos dun par de semanas que As Pontes se sumaba a celebracións dos actos de Santa Icía e que na nosa vila temos moitísimos músicos e todos eles e todas elas demostran en cada actuación e en cada clase do que son capaces. De feito, estes días estivemos cos nenos e nenas da Escola da Banda Cultural e Recreativa que protagonizaron distintos concertos para poñer o punto final ao seu trimestre. A Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa xa puxo punto final ao seu primeiro trimestre de actividades de 2024. E que, aínda que por diante teñen días de traballo para festexar o Nadal, a pasada semana tocaba dar conta da evolución dos alumnos e alumnas das distintas disciplinas que se imparten no centro e que nestes 3 meses estiveron traballando e ensaiando arreo. Tanto nenos e nenas de todas as idades como alumnado que asiste ás clases de música para adultos ofreceron un total de 4 concertos e que fixeron as delicias do corpo docente e, por suposto, das súas familias que non se quixeron perder estas convocatorias. Así, os encargados de romper o xeo foron os alumnos e alumnas das disciplinas de clarinete, trombón, percusión, canto e gaita que o mércores da pasada semana demostraban a súa pericia.
Ao día seguinte tocaba desfrutar da maxia dos estudantes de oboe, saxo, flauta e piano, e que tamén deixaron abraiados a familiares e docentes cos progresos destas últimas semanas. Para pechar calendario de concertos, o venres pasado tivemos dobre sesión. Primeiro, co recital dos estudantes de saxo e trompa. E xa o seu remate, tocaba o concerto de fin de trimestre dos alumnos e alumnas das disciplinas de clarinete, bombardino e trompeta.
Iso sí, malia que a maioría destes rapaces e rapazas xa están de vacacións, varios serán os que estes días tamén teñan que volver participar nalgún que outro recital, e que os que forman parte da banda xuvenil e da banda cultural e recreativa subiránse nuns días ao escenario novamente no tradicional concerto de Nadal da banda cultural e recreativa. Un recital aínda sen data marcada, pero de que, como é habitual, lles daremos debida conta en vindeiros espazos informativos. Seguimos a falar de música porque desta vez sí, e a pasada fin de semana tocaba render cunha alfombra floral homenaxe, neste caso a patroa dos músicos. A Praza de América albergou esta actividade que se prolongou ao longo de varias horas en a que tomaron parte máis dunha ducia de voluntarios e voluntarias. Flores de todas as cores, cunchas, area ou os pousos do café, materias primas do máis variopintas que se conxugaron en armonía o pasado sábado para dar vida a particular homenaxe do pobo das Pontes á patroa dos músicos, Santa Icía. E que finalmente, sí que pasado sábado foi posible que un grupo dunha ducia de voluntarias e voluntarios, xunto cos integrantes da Coordinadora Internacional de Entidades de Alfombristas Arte Efímero Grupo Galicia, confeccionase unha fermosa e orixinal alfombra floral en conmemoración do Día Internacional da Música. A Praza da América acolleu esta xornada que arrincaba xa pola mañá e que se prolongou ata ben entrada a tardiña. Varias horas de frenética actividade colocando flores, area de cores e diversos materiais cos que dar vida a un deseño que serviu como homenaxe ao mundo da música. De feito, entre as imaxes recollidas neste traballo atopamos os Beatles, a Ana Quiro, a Pink Floyd, a Xinso Total ou formacións como Fuxan os Ventos ou Luar na Lubre. Moitos foron os veciños e veciñas que se pasaron por este emprazamento para poder desfrutar en vivo deste fabuloso traballo, entre eles a Edil de Cultura Lona Tenreiro, responsable de impulsar esta actividade e que agradeceu o gran traballo desenvolvido por alfombristas e voluntarios. Reiterar el agradecimiento de Manuel a todos y a todas por haber participado en esta alfombra. En primer lugar, a todas las mujeres que participaron en el taller hace 15 días, porque gracias a ellas pues muchos de los elementos que hoy vemos aquí ya estaban preparados y han adelantado muchísimo trabajo y hace que sea todo mucho más sencillo. Por supuesto, todas las personas que hoy habéis participado directamente y haciendo frente a este mal tiempo y a estos contratiempos que hemos tenido a lo largo de todo el día, viento, agua, que al final, bueno, pues dificulta mucho el trabajo. Quiero hacer una mención especial a Mustafa porque creo que tiene un valor muy importante el trabajo que ha hecho hoy. Como habéis visto, ha hecho gran parte del último tramo de la alfombra, él solo, y bueno, pues la verdad que creo que es digno de reconocer. Por otra parte, dar las gracias a Ciudad y Grupo Galicia por haber pensado en As Pontes para esta alfombra y hacer este diseño, que es tan importante para nosotros, porque como todos sabéis, As Pontes es una ciudad que está muy bien, bueno, un pueblo que está muy vinculado a la música, y creo que no hay mejor homenaje para todas las personas de nuestro pueblo que de una forma u otra se dedican a la música, pues que esta pequeña gran alfombra, ¿no? Y nada, especialmente también quiero mencionar a Fina, que es un poco la precursora de toda esta iniciativa, que quería que As Pontes participase, que As Pontes tuviese una alfombra, que fuese en esta plaza, y su empeño por conseguir que esto fuese posible. Y nada, espero que muy pronto podamos hacer otra con mejor tiempo y espero que pueda ser en esta plaza y que todos la disfrutemos más. Ah, por supuesto, que se me olvidaba y no quiero olvidarme de nadie. Gracias a todos los vecinos de otros ayuntamientos que se han acercado hasta aquí para participar en la alfombra, porque eso también nos hace sentir muy orgullosos del trabajo que se lleva haciendo desde, bueno, pues hace unos días para conseguir que esto hoy sea posible. E que de seguro, tras desta boa acollida, non en moito tempo poderemos volver a desfrutar deste arte efímero con máis convocatorias.
sanga ofeka ye kweza no twai sange chiwatileza no ngukwata chiwatileza no ngukwata a Galicia vente ya a la tierra ven al mar para ti mi alma va ven al fuego a bailar. Vente pa' acá, eso es una taza hoguera para bailar. Nachiye gaiye pangale paye Nachiye gaiye pangale paye Aaj khushi manao Aaj din khushiyan da. Quema este teatro daba a coñecer a pasada fin de semana a súa nova produción, unha comedia titulada Terapia de Grupo, dirixida por Agustín Bolaños, e que logrou ateicar ata a bandeira o Auditorio Municipal a Lodi. A vida haina que tomar con humor, ese posible con máis dun sorriso. Disto saben e moito os integrantes da formación teatral Que Máis Ten, e que a pasada fin de semana volvían a arrancar máis dunha gargallada da man da súa nova aposta escénica, Terapia de Grupo. O texto, baseado nunha comedia francesa de inicios de século, foi readaptado polo director da compañía pontesa, Agustín Bolaños, responsable de idear unha función delgo máis de la media, entretida e divertida, na que se abordou sempre en clave de humor, pero con máximo respeto á saúde mental. É que Terapia de Grupo xunta nunha sala de agarda dunha terapeuta a diferentes pacientes, cada un coa súa propia fobia ou trastorno, e que acuda a consulta para poder poñerlle fin. Iso sí, nesta ocasión tocará que todos os pacientes se axuden entre sí, mentras agardan pola especialista. Eu teño que intentarlo. Bueno, pues non perdas que teña un estampillo de Santa Clara. Ánimo, Berta. Grazas. Alguén ten un reloxo? Non fai falla, cronómetro a punto. ¡Las metricas, papá, hostias! Perdoen, é o estrés. Sabémolo ver. Ánimo que estamos con vostede. ¡Monte de merda! Ai, o experimento está rematando moi a xiña. María, deixe de enviar malas vibracións. Vibración, vibrador! Creo que non tiñamos que comezar por min. Pero non te acabei de filtrar. ¡Mal parido, bixirita! Sí, menudo filtro. É normal. Xa sei como vai isto. Canto máis tensa estou, máis forte é o ataque. Só me calmo se poño os pés en remollo. Mollo. Canto tempo me queda? 1 minuto 45 segundos. Vou abrir a ventá. Ábrete de patas! Nada, os sei. Vaya esperpento. Si queda 1 minuto. Caca, cu, peino, pis! Ai, esta muller vai soltar a Biblia en verso. Intente concentrarse. ¡Papá, hostias! Ese sí, millón. 30 segundos. ¡Ay! ¡Esto no va a rematar! ¡Las peconas! ¡Pero no! Sí, está aberta. ¡Marimacho! Atento. 5, 4, 3, 2. ¡Repiputas, pata de moinantes, bichiricas! ¡Fillos de puta! ¡Las peconas, cabra! ¡Mariconas! A fobia ás bacterias, o síndrome de Tourette, medo a pisar as liñas, a obsesión polos números e por calculalo todo, ou os trastornos obsesivo-compulsivos son algunhas das particulares patoloxías que sofren os protagonistas desta desternillante historia e que volvía a lograr o respaldo do público que pasado sábado se daba cita no Auditorio Municipal a Lodi. Un reparto integrado por Ángeles Gabeiras, Olga Chamosa, María Cabeiros, Servando Filgueiras, David Lorenzo, José Luis Fernández e José Fraga foi o encargado de dar vida a esta comedia, que tras desta gran estrea emprenderá camiño polas localidades veciñas para desartellar mitos e tabúes sobre un tema tan do día a día como é a saúde mental. E de actividades que tivemos a pasada semana a unha que non podemos deixar pasar e que vai ter lugar este mesmo sábado. O Circuito Municipal das Puntes vai acoller a segunda edición do Máster de Velocidade ACAP, unha proba que arrincará ás 9 da mañá que será de entrada totalmente gratuita.
O Circuito de Cars Municipal vai acoller o sábado a segunda edición do Máster Vila das Pontes. A carreira organizada polo Clube ACAP contará cun total de 32 pilotos e botará a andar ás 9 da mañá coa primeira manga clasificatoria que cada participante realizará de xeito individual. Dai sairán os diferentes tempos cos que se confeccionarán as eliminatorias da tarde, competindo o mellor tempo contra o último, o segundo mellor crono contra o penúltimo e así sucesivamente. Nestas eliminatorias tomarán parte 2 vehículos ao tempo, saindo a diferentes puntos do circuito, nunha modalidade que se coñece como carreira de campións e onde pasará a seguinte rolda aquel piloto que realizase o percorrido en menor tempo. A entrada a esta proba será totalmente libre para toda aquela persoa que desexe chegarse polas instalacións municipais e desfrutar desta cita coa que se pon punto e final ata o ano que ven a competición federada en terras pontesas. Pois nos marchamos xa. Como sempre, agradecerles que confíen en nós para informarse cada semana sobre o que acontece aquí na nosa vila. Desfruten da ponte e vémonos o vindeiro venres.